Os tripulantes de Artemis 2 prepáranse para sair da órbita terrestre e poñer rumbo á Lúa. En apenas unhas horas emprenden unha nova fase que os leva en 4 días ata o astro lunar. Unha vez alí sobrevoarán a súa cara oculta. Os astronautas desta misión xa son os humanos que máis lonxe orbitaron arredor da Terra. Cuarto día de busca do mozo desaparecido no Miño en Carballedo ao emborcar o seu kayak. Acaban sen éxito, coas indicacións do rapaz supervivente que conseguiu sair do río con apuros. O obxectivo céntrase na zona onde emborcou o kayak. A Garda Civil ten máis esperanzas de atopar algo. Xornada de Xoves Santo marcada por numerosas celebracións religiosas con grande significado, como a celebración do lavatorio dos pés ou multitudinarias procesións que se celebran por toda a xeografía do país. Milleiros de fieis asistiron esta tarde a da última cea en Viveiro ou a da Nosa Señora das Angustias, a máis longa da Semana Santa de Ferrol. Que tal? Boa noite, señoras, señores. Comezamos aquí o relato informativo desta tarde no Telexornal Serán. Chegue ou non chegue a darlle volta á Lúa, Artemis 2 xa fixo historia ao bater un novo récord, o de órbita terrestre máis alta xamais acadada por un ser humano. A cápsula Orión flota agora nun silencio azul escuro, como se escoitase esa chamada antiga da Lúa. E esta madrugada, cando a Terra xire sen decatarse, a tripulación do Artemis romperá definitivamente a súa órbita para iniciar o salto ao espazo profundo. Un novo comezo para a aventura humana e un novo capítulo na historia da exploración espacial. 3, 2, 1, booster ignition, and lift off. É un lanzamento histórico, a humanidade volve á Lúa. Wow! Oh my goodness! That is spectacular! Así reaccionaban os xornalistas que o viron en Florida e que saben da súa importancia. Levábamos 50 anos sin ir á Lúa e agora volvemos, posiblemente, para quedarnos, para facer un establecemento permanente que vai cambiar de todo xeito a toda a ciencia e todo o futuro da humanidade. Os tripulantes da Artemis 2 bateron un récord histórico, convertérense nos humanos que máis lonxe estiveron en órbita ao redor da Terra en medio século. É unha proeza da ciencia. O proxecto é seguramente a cousa máis complexa que podes facer un ser humano. Dende todo, dende o foguete ata a orientación da navegación, manter a xente viva é tremendamente complicado na situación dun espazo que é un sitio tremendamente hostil para os seres humanos e incluso logo chegar incluso a lunizar, a baixar a Lúa, que será a seguinte fase, é do máis complexo que se pode facer, non hai nada máis complicado. Os 4 astronautas voan nestes momentos na cápsula Orión, onde pasarán os próximos 10 días nunha viaxe que os levará a rodear o satélite. Tomarán imaxes da súa cara oculta cun gran valor científico, aínda que non hai que esquecer a relevancia política do proxecto. NASA is back in the business of sending astronauts to the moon. Esta misión dará acceso no futuro ao resto do sistema solar, como Marte, e tamén a posibilidade de minar asteroides, que é clave pro futuro da humanidade, segundo os expertos. Os reis de España seguen de preto a misión á Lúa. A través dun chío, a Casa Real quixolles desexar sorte aos tripulantes da Artemis 2. Os monarcas falan dun logro para a ciencia. Noutros asuntos, España queda fora da reunión organizada polo Reino Unido con representantes de máis de 40 países para tratar de reactivar o tráfico marítimo no Estreito de Ormuz. O primeiro paso será tentar liberar 2.000 buques atrapados nese punto. Imos a Londres. María Sabarís. Nesa reunión, España non se uniu a países como Alemaña, Francia, Italia e varios estados do Golfo. No encontro acordouse traballar coa Organización Marítima Internacional para liberar 2.000 buques e 20.000 mariños atrapados no estreito. Os países din estar dispostos a mobilizarse para recuperar a seguridade nese paso. Así o confirmou a ministra de Exteriores británica Yvette Cooper, que liderou a reunión e acusou a Irán de manter como refén a economía internacional cos seus ataques no estreito. Londres insiste, iso sí, en que este proceso debe centrarse en medidas diplomáticas e non militares. As negociacións sobre o Estreito de Ormuz deronlle un respiro aos mercados, que abriron con fortes caídas tralo discurso de Donald Trump, que non aclarou prazos para o fin da guerra. As principais bolsas europeas empezaron o día con fortes caídas que foron moderando co avance da xornada. O IBEX 35 chegou a perder preto dun 2%, pero na mesma tendencia que o resto acabou pechando prácticamente en plano, cun lixeiro descenso do 0,14%.
Perdeu máis de 24 puntos nunha xornada en que o petróleo repuntou con forza. O barril Brent, o de referencia para Europa, finalizou a xornada cunha alza dun 5,76%, rozando os $107. As bolsas asiáticas pecharon con fortes caídas e Wall Street contaxiouse do nerviosismo global e abriu en números vermellos. Isaac, pola 5. A Garda Revolucionaria iraniana difundiu este vídeo dos mísiles cos que asegura atacou un centro de datos de Amazon en Bahrein na súa promesa de destruir as empresas estadounidenses que operen en Oriente Próximo. De momento non hai confirmación de danos. A través da súa rede social, estamos a ver, Donald Trump instou a Irán a chegar a un acordo sobre o fin da guerra. Antes di, literalmente, de que sexa demasiado tarde. Por certo, que o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, destituiu por sorpresa a fiscal xeral dos Estados Unidos, Pam Bondi. O presidente non explicou os motivos dese cesamento. Varios medios, iso sí, citan ese suposto malestar de Trump polo xeito en que a fiscal xestionara a publicación dos arquivos do pederasta Jeffrey Epstein. É a segunda remuda nun mes na Casa Branca logo da destitución da secretaria de Seguridade Nacional, Kristi Noem. E en clave estatal, aquí de volta en España, o martes da semana que ven arranca no Tribunal Supremo o xuizo contra o exministro de Transportes, José Luis Ábalos, e o seu asesor Koldo García, polos contratos das máscaras durante a pandemia. O Partido Popular pensa que o procedemento vai desvelar tamén como chegou Pedro Sánchez a Moncloa. El señor Ábalos y el señor Koldo García por fin se sentarán en el banquillo y no olvidemos que ahí está el pecado original del sanchismo, que si Pedro Sánchez hoy es presidente del gobierno es porque antes fue elegido secretario general de forma fraudulenta, robándole las primarias a una compañera. Máis asuntos, hoxe foi o primeiro día en que as administracións estiveron obligadas a aceptar o DNI no teléfono móvil. Hai un ano que se pode usar esa aplicación que, como o carnet físico, serve para realizar prácticamente calquera trámite. Pero, con todo, ainda hai excepcións. O DNI digital leva un ano en vigor, pero non se usa moito. Non porque fomos os primeiros en baixalo. A xente non utilizaba eso. Agora sí, as entidades públicas e privadas deronlles un ano para que puideran adaptarse e o tempo que expirou. Dende hoxe están obrigadas a aceptar o DNI digital. Por ejemplo, para acceder a unha discoteca, abrir unha cuenta, hacer unha compra ou realizar cualquier transacción. Pero como con todo, hai excepcións. Nos aeroportos e postos fronteirizos aínda non se acepta a versión móvil, tampouco para votar, e algunhas entidades do sector financiero e notarial tamén manteñen a obrigatoriedade do documento físico. Yo no lo tengo descargado, sé lo que es, pero se me hace un poco a mí ya a estas alturas del partido todo lo digital demasiado complicado. Pierdes el móvil, te quedas sin batería y ¿qué? Sí, todo, tu dinero, tu identidad y todo depende del porcentaje de batería que tengas en el teléfono. Del todo, por lo menos a día de hoy, 2026, non me fiaría. Sí que o teño digital, por se algún día salgo sin carteira, pero casi sempre vou con el. Para usar o digital hai que descargar a aplicación Mi DNI. Se necesitamos amosar os nosos datos a un terceiro, temos que solicitarllos á Policía Nacional quen os achega a través dun código QR. El código QR generado aparecerá en pantalla unos segundos y únicamente será válido durante ese periodo de tiempo. Me parece muy bien. La verdad no lo sabía. A ver, al final, entre llevarlo físico y llevarlo digital, pues tampoco pierdes nada. El móvil le llevas siempre. Co tempo que estamos, toda a xente debería xa empezar a pensar en ter as cousas digitalizadas. En 40 concellos do país manteñen aínda o peche das aves de curral para previr a gripe aviaria. Hoxe, nos achegámonos a algún deles para saber como levan ese confinamento. Dixo, bueno, xa se levantou o castigo estes animaliños, pero, bueno, despois lendo os concellos, que é con 40, creo que parece que lín, mirei a estaba o de Sandiás, entón digo, bueno, pois hai que seguir encerrados outra temporadiña para cuidarse. Nestes 40 municipios de Galicia, 5 na provincia de Ourense e onde máis en Pontevedra con 20, as aves de curral teñen que seguir pechadiñas nos seus galiñeiros ou en recintos cubertos con teas paxareiras ata por riba. Gustalle moito salir porque tiñas acostumbradas, que teño colado un prado, xa gustalle moito a erva, pero, bueno, ten que ser así, ten que ser así. Sandiás está, xunto con outros 4 concellos limiaos, nunha zona de especial vixilancia. Unha señora que onte estaba toda contenta porque dixo, bueno, xa lle podemos abrir as pitas. E dixen eu, Ana, mira que non foi así, que puxeron unas noticias que Sandiás e Xinzo que ainda siguen en confinamento. Pois é unha pena que non desconfinaran porque
A ver, as pitas así encerradas tamén tanto tempo non é ben pelas. O Boletín Oficial do Estado publicou onte o desconfinamento das aves domésticas e gas nas áreas nas que hai alta probabilidade de interacción con aves silvestres e migratorias. Pois entón é unha zona de risco, entón será por a laguna que hai moitas aves destas da fora, cigüeñas e cousas de... Bueno, pois é por eso que esperen un ratiño máis. Amigas, hoxe pensei que vos iba a dar libertad e andar por aí un pouco, pero hai que seguir aí, hai que conformarse e aguantar. Aí vos queda a comidiña, a bebida e a sufrir o mellor posible que toca. Xa esperemos que pronto sea a libertad, vale? Hala, hasta luego. Cambiamos de asunto, rematou por hoxe e que saibamos de momento sen éxito o cuarto día de busca dese mozo que caeu ás augas do Miño despois de embarcar co seu kayak. A Garda Civil, con todo, ten hoxe algo máis de esperanzas de atopar algo, Alejandro. Sí, xa que no rastrexo desta mañá participou o curmando desaparecido, é dicir, esa persoa que logrou poñerse a salvo. Grazas á información ofrecida por este mozo, os axentes lograron acotar un chisco máis o lugar onde aconteceron os feitos. Ali, durante este mediodía e tamén durante esta tarde, os mergulladores fixeron diferentes inmersións, pero polo momento sen ningún resultado. A busca cos geas suspéndese durante o día de mañá, continuará durante esta fin de semana, e no caso de non atopar ese corpo desplazaríase ata aquí o luns un equipo dende Madrid cun potente robot. Nos hoxe podemos falar con ese supervivente que aínda co susto no corpo indicábanos que sí, que durante o último treito desa travesía sacaron os chalecos. El kayak se volcó por un viento, por un aire y fue eso. No supimos más que hacer. Yo no sé cómo salí del agua, si te digo la verdad. Anduve bastante, pero al final encontré a alguien que gracias a ellos poderon chamar a policía e aí empezou todo. O que se fixo foi marcar exactamente o sitio do accidente para que os mergulladores ahora durante a tarde poidan buscar ao rapaz. Tamén hai correntes de auga que poden levar o corpo non se sabe onde, non? Pero estamos esperanzados, non? Coa chegada da primavera, increméntase a práctica de deportes acuáticos como o piragüismo. Independentemente do tipo de embarcación que se empregue, tanto se trate dun kayak como dunha canoa, en primeiro lugar resulta fundamental saber nadar. Aunque é obrigatorio o uso do chaleco salvavidas, que iso é o que te vai facer que flotes na auga, é importante saber nadar. A piragua é moi fácil que des a volta, que volques. Eso pode pasar de vez en cando a todo o mundo, por moi ben que remes. Para evitar incidentes, os expertos recomendan manter a calma e agarrarse á embarcación. E se non está de man, nadar no sentido da corrente. Que darlle rápido a volta para que non se afunda e te enganches a ela e tes algo que flote a parte do teu chaleco. Deixarse levar pola corrente. No caso de que a piragua se fora e non temos esa opción, nos agarramos o chaleco, facemos o que é a posición do morto, os pés tamén hacia delante e a corrente nos vai levar sempre a un remanso. Os clubes de piragüismo, que no noso país contan con milleiros de padexeiros federados, adoitan ofrecer xornadas de portas abertas nas que se iniciar na práctica segura dos deportes acuáticos. E continuamos con información de sucesos. En Vigo detiveron a 3 persoas relacionadas con varios atracos a bancos. Con esta operación policial logran evitar un novo asalto que xa estaban planificando. Esta sucursal bancaria situada na avenida de Castrelos foi a última en sufrir un atraco en Vigo tan só hai uns días. O atracador armado cunha pistola simulada ameazou os empregados e conseguiu fuxir un botín de 40.000 euros. Este sumase a outros atracos que se produciron nos últimos meses na cidade, a raíz dos que a Policía Nacional, en colaboración coa Garda Civil, iniciaron unha investigación. Unha operación conxunta que acabou coa detención nas últimas horas de 3 persoas relacionadas con distintos roubos. Ademais, a investigación permitiu frustrar un novo atraco que pretendían realizar nunha entidade da cidade. Ante as sospeitas, os asentes alertaron a distintas oficinas para que pechasen as portas antes do horario habitual. Desde o ano pasado, en o que vai de 2026, hai unha pequena repunta deste tipo de roubos, un dos máis sonados nunha sucursal do barrio das Travesas, onde o ladrón conseguira fuxir con máis de 100.000 euros. As forzas de seguridade continúan co operativo para impedir novos asaltos.
E ollo porque segue esa alerta sanitaria da que falábamos onte en produtos de salmón afumado. Xa son 2 os lotes que están contaminados e que se venderon en toda España baixo a marca Carrefour. Ademais, hai un lote de Escandia e de Gourmet. Retiraron-nos das tendas, pero se teñen algún destes produtos na casa, é importante que comproben se proceden deses lotes afectados. De ser así, ollo, non nos coman, eses xa os consumiron, atentos por se teñen síntomas de intoxicación para ir ao médico. Toda a información, por certo, está na web da Axencia de Seguridade Alimentaria. Haberá que agardar o luns para facer un balance definitivo, pero polo momento apunta todo a que a ocupación en Galicia vai ser alta nesta Semana Santa, cunha oferta turística para todos os gustos, e coa procesión e o Camino de Santiago como motores. Onte, por exemplo, chegaron 1.800 peregrinos a Santiago, e no que levamos de ano chegaron xa un 22% máis que o ano pasado. Ben sexa a Semana Santa tradicional, con 2 Semanas Santas de interese turístico internacional e outras 9 de interese turístico galego, están pois sendo foco de moitos visitantes, ademais de esa oferta gastronómica, de contacto coa natureza e tamén cultural, e por suposto o Camiño de Santiago. Tanto na Coruña capital, unha ocupación dun 85%, máis ou menos. Un poquinho máis que a Semana Santa pasada. como en vilas costeiras como a Miño. Está sendo millor do que pensábamos. Ao final xa temos 100% xoves, 100% venres. Son moitos os que estes días veñen ás Rías Altas máis aló de Ferrol, epicentro das celebracións de Semana Santa que rebosa visitantes. Son turistas chegados doutras partes de Galicia e do resto de España que buscan tranquilidade e gozar da comida. ¿De Madrid? De Madrid, Asturias. Naturaleza, tranquilidad, comer bien, playas bonitas, paisajes increíbles. La playa muchísimo, como que me puedo pasear la playa 2-3 veces al día. Bueno, un poco de cambio de aires también y bueno, y Coruña siempre nos gusta, así que aprovechamos que está cerca y muy bien, la verdad es que 3 días estupendos. Ay, los pescaditos, ¿cómo se llaman los pescados? Los pescados a la plancha que me comí. Especial. La comida un montón, tipo la tortilla de aquí, o sea, en Madrid no tiene nada que ver. La empanada también, o sea, se come súper bien aquí. Ceos cubertos e temperaturas frescas, pero tempo seco que non impide ningún plan. El tiempo sigue un poquito más frío, pero está muy bueno también. Sabemos a lo que venimos, sabemos a lo que atenernos. Son as Rías Altas, a Galicia do Norte, a outra Galicia. E nas Rías Baixas, mentres tanto, os hotéis case completos grazas a este bo tempo que acelerou as reservas de última hora. O sol e as temperaturas máis que agradables despexaron as dúbidas e aceleraron a contratación nos días previos á Semana Santa, sobre todo en sitios como Sanxenxo, O Grove, Baiona, Morrazo, uns clásicos, en fin. O sector confirma unha ocupación que supera o 80% en sitios como Sanxenxo, por exemplo, o 90%. O perfil do viaxeiro nestas datas é sobre todo nacional e ten unha estancia media queda aproximadamente uns 3 días. A falta de mar, en Ourense, imos agora ao interior, non desanimou os turistas. No segundo día de apertura, as termas da Chavasqueira encheronse de xente que combina a visita turística coa relaxación da auga termal. Equipados como para un día de praia, os turistas chegan ás termas da Chavasqueira en tropel, cheo absoluto, no segundo día de apertura ao público tras o peche invernal. Eu son da provincia da Coruña, pero veño desde Tenerife para gozar destas aguas maravillosas. Un poco de turismo y luego encima nos hemos encontrado con este vergel y una auténtica maravilla. O día non podía estar mellor, sol, boa temperatura exterior e aínda mellor dentro da auga. Fantástica, un relax total, sí. Y luego la piel te queda fantástica. Es más relajado, el cuerpo es más relajante, que tal vez un poco de trabajo todo vienes estresado y te sientes de maravilla. Estas termas son maravillosas, alongan a vida. O portugués é o acento que predomina de Coimbra, de Cantañede, de Porto. Eu venho de Coimbra, dos arredores, venho de autocaravana. Muito bem, mas nunca tinha vindo, é a primeira vez, mas estou a gostar muito. Eu sou do Porto, vim cá conhecer
as termas de Oriense. Algúns chegaron a Ourense seguindo o mapa meteorolóxico á procura dun sol escaso noutros destinos. Venimos arriba, que hizo muy malo el invierno en Asturias este año, mucho frío, mucha agua y viento y muy mal tiempo. Y aquí venimos a secar un pouco. A secar e a repoñer baterías tras o cru inverno das borrascas. Do interior do país a un plan tamén para estes días non lectivos no norte da provincia da Coruña. A mostra do encaixe de Camariñas, que xa é un dos grandes atractivos turísticos da Semana Santa en Galicia. Dende 34 anos, milleiros de turistas consideran a visita obrigada. Pois se lles parece agora, imos ata o Vaticano. León XIV celebrou este Xoves Santo dun xeito moi particular. Javier Romero. Sí, o Papa decidiu que as 12 persoas as que debía lavar os pés fosen sacerdotes, a maior parte ordenados por el mesmo. Non é casualidade, a Igrexa celebra no Xoves Santo a institución do sacerdocio e León XIV quixo poñer aí o acento no coidado dos ministros consagrados. Tamén lembrou que o xesto de lavar os pés o próximo ten un significado elocuente no contexto actual. Lembra a importancia de axudar e servir a xente nun mundo rodeado de tanta brutalidade. Continuamos falando de Semana Santa, agora no país, en Viveiro. A súa Semana Santa, igual que a de Ferrol, está declarada, como saben, Festa de Interese Turístico Internacional. Esa localidade da Mariña recibiu estes días unha chea de visitantes nunha cita coa tradición, pero tamén coa relixión. Como foi a tarde neste Xoves Santo, Patricia? Pois milleiros de persoas viven hoxe nas rúas de Viveiro, un dos días grandes da súa Semana Santa, con 2000 cofrades participando nas procesións. A 7 da tarde saía unha das que máis expectación desperta, a da última cea, na que, entre outros pasos, sacan a rúa impresionante talla de Xesús e os Apóstolos de 1808, creada por un artesán local que se inspirou en mariñeiros da vila para a súa creación. Non será a única do día de hoxe. En só uns minutos, ás 9:30, partirá da igrexa de San Francisco a procesión do prendimento con 70 cofrades, portando o paso do compostelán José Veiga. E para o final deste Xoves Santo queda aínda unha procesión, partirá ás 12 menos cuarto da noite, será a última, a procesión da Misericordia. Son pasos máis espectaculares que é a procesión da tarde, con moitos elevadores, moito colorido, moito alumbrado. Entón é unha procesión moi espectacular de ver de noite. Tanto o prendimento como San Pedro, que levan cada paso 70 elevadores, son espectaculares de ver na calle. Levan moitas filas, ante conta que saldrán na calle casi 1000 cofrades nesa procesión. Estas son imaxes, por certo, de Ferrol. E, por certo, saiban que dende as 12:30 desta noite esta Casa Galega retransmite en directo dende ali mesmo, dende Ferrol, a procesión do Cristo da Misericordia e María Santísima da Piedade. É a procesión máis numerosa da Semana Santa ferrolá, que, como saben, tamén está declarada de interese turístico internacional. Tamén, mañá venres, por certo, o Telexornal Mediodía vai se emitir en directo dende a cidade departamental, que agora está, como saben, abríndose ao mar. Previamente, dende as 12:30 da mañá van poder seguir a retransmisión da procesión do Santo Encontro dende a Praza de Armas. 2 de abril, hoxe hai 44 anos do comezo da Guerra das Malvinas, as Falklands, aquel momento no que a ditadura arxentina, afogada pola crise económica, a censura e o medo terrible que la mesma sementara, decidiu lanzar o país a un conflicto desesperado para tratar de recuperar apoio popular. Aquel 1982 deixou unha ferida ben profunda, nomes que ainda se pronuncian en voz baixa e unha xeneración marcada pola perda e pola guerra. Pero 4 anos despois, en México, algo inesperado devolveu un latexo de orgullo, un pouco de orgullo, a un pobo golpeado. Mundial de México 86, Argentina e Inglaterra. Xa marcara un gol coa man e Maradona colleu a pelota no seu campo e botou a correr esquivando ingleses como quen esquiva sombras. Cada regate, cada paso, cada carreira é unha cicatriz que pechaba. E cando marcou aquel segundo gol, o gol eterno, Víctor Hugo, histórico comentarista argentino, estalou. O mítico barrilete cósmico de que planeta viñeches. A Argentina inteira sentiu que, por un pequeno instante, tomaba unha mínima revancha daquela guerra. Boa noite, ata mañá. Marabona, lo marcan dos, pisa la pelota Marabona, arranca por la derecha el genio del fútbol mundial, y deja el tercer y tocar para Borruchaga, siempre Marabona, genio,
qué planeta viniste? Para dejar el caminotante inglés, para que el país se opulle apretado, gritando por Argentina.